Vou ler o último texto o que pecha o meu libro O único verdadeiro Deus das cousas que están feitas un Cristo. Dentro da obra chamase Aquí dentro 2, podemos chamar Asme querer, podes chamar como queiras. O texto basase nunha cousa moi sinxela, que ás veces queremos que as cousas fáciles facémolas difíciles, ás veces as cousas difíciles queremos facelas fáciles, e ás veces simplemente as cousas fáciles son fáciles e as cousas difíciles son difíciles. Pois di así: sei que non me queres, pero hasme querer. Hei facer 15 abdominais antes de entrar no chollo todos os días e xa verás como me queres, porque imagino que podría pasar facendo só 15 abdominais antes de entrar no chollo, aí con constancia, dalle que dalle, 1, 2, 3, así ata 15 abdominais cada día, pam, un abdominal, pam, outro máis, pam, así ata 15, como para non quererme, como para non querer a tremendo poeta dobrándose polo embigo, a colosal trovador espernexando repetidamente cada día, a descomunal liberato deliberadamente convulsionando mañá tras mañá, só para que a persoa amada diga, hostia, pois sí que fai abdominais. Imos apretarlle o parafuso do aprecio, imos pisarlle a fondo a pé da lámina da mornesela querencia, sin pasarnos pero sin cortarnos, que en serio, que a vida pasa nun vira-vira, e 15 abdominais cada mañá é un sinal. Non sei ben de que é, pero está claro que un sinal de algo é. É unha aposta, un camiño, un jaljo persigue unha lebre que leva 300 anos disecada. Que dis? É unha amalgama de víboras bicéfalas que estudan coa mirada as veas do teu pescozo. Pero que dis? Non sei o que dixo, meu amor, pero aquí che presento este exercicio anaeróbico para que te decidas a quererme, porque xa non sei que máis facer. Xuruche que xa non sei por onde tirar. Flexións, uns burpees, a reviravolta helicoidal, así retorcéndome, como se me retorce a tua mirada cada vez que paso por diante a froitería e todas as cores dos pexejos, dos caquis e das mandarinas bailan recordándome que ainda non temos a nosa figueira, que ainda non compartimos unha bébera á sombra da nosa figueira, que non vimos as mosquiñas sujar o fermento do froito vivo da nosa figueira. É que xa me dirás que podo facer. Eu, o que me dixas, tomarei mo pé da letra, porque aquí a cuestión é que me queiras. E calquera cousa que me dixas, eu mira, póñome con ela desde mañá mismo xa, ou xa nada, non? Pero mañá começo aí firme antes de entrar no chollo, un minuto ou un par de minutos cada día antes de entrar no chollo, aí con constancia, dalle que dalle ata que me queiras. E ti pide que eses momentos antes de entrar no chollo xa están reservados. Pola tarde non, claro, porque xa teño máis historias, pero as mañás, ese par de minutos, non xos quita ninguén, e xa quedan como aparcados, que vamos, que para mí o día agora mismo ten 23 horas e 58 minutos, porque eses 2 minutiños de facer o que ti consideres xa están reservados, xa nin contan. E isto, se o pensas, é un sinal. Non sei ben de que, pero está claro que un sinal de algo é. É unha resolución, unha ruta, un rinoceronte persigue un jaljo que leva 300 anos persiguindo unha lebre. Pero que dis? É un pacto de reiseñores violentos planificando unha revolta armada para devorarche as pupilas. Pero que hostias dis? Non sei o que dixo, meu amor, se as pupilas son un oco. Como oco estou cando paso por diante do porto e os bateeiros, as vacas e os buques danzan apresibles lembrándome que ainda non temos a nosa chalana, que ainda non meneamos a tansa a pulso no antolladizo a banear da nosa chalana, que non foron a pique a poteira, o trueiro, o medio mundo que soltamos instintivos desde a nosa chalana. É atajardo que non me queiras nunca, porque ao final o chollo non é nada, nin os abdominais, nin as chalanas, nin as figueiras, nin que ti me queiras, nin que eu queira que me queiras, porque todo é un camiño, unha aposta, unha resolución, unha ruta, e ti sabes, como eu sei, que só somos a historia do universo perdida nunha experiencia humana, aprendendo a sabernos continuados no vento, no mar e na froita. E cando ti nin eu esteamos, o universo estará, a marea baixará, e como que non quera cousa, a marea subirá.